Son comba, bueno, vou a recomendarvos uns libros. Se chaman Animalia, son da mesma colección. Son de Xosé Tomás. Os escribiu el e os ilustrou el, ¿no? Traen historias moi divertidas. A min a verdade é que me fixeron rir moito. Traen unha especie de historias de chistes, ¿no? Bueno, está bastante chulo, divertido. Trae dous, un que se chama Animalia Verde, que vai sobre o monte, os animais do monte, da selva, ¿no? O segundo se chama Animalia 2, branco, ¿no? E é sobre os polos, onde hai moita neve. Se chama branco, bueno, porque ali normalmente é todo máis branco. E a min a verdade é que me gustaron moito. Recoméndoos vos porque, bueno, porque me gustaron moito e porque creería que sería unha boa opción que o leésedes vos, que aparecerá no Lendo contigo.